Morre un home en Cospeito tras ser atacado por velutinas. A vítima, que sufriu unha reacción alérxica, estaba esta tarde cazando na parroquia de Xustás. É a terceira vítima mortal por picadas destas avespas en Galicia en pouco máis de 10 días. E a partir de mañá pois quedarán suspendidos todos os mercados, feiras, o mercado de Silleda, de Santiago e calquera outra feira para evitar pois que nesa circulación de gando pois poida minimizar os riscos, non? Axentes especiais da Policía Nacional e da Armada Española interceptaron 4.000 kilos de cocaína. Nun primeiro momento creron que era a maior a cantidade que tiña como destino o Porto de Vigo. O barco navegaba a 600 millas das Illas Canarias cando foi abordado. A DEA norteamericana alertara a comezos de outubro deste envío dende Panamá. É o Renaissance, un transatlántico que leva máis dun milleiro de pasaxeiros e 500 tripulantes. O cruceiro francés estivo 12 horas no Porto de Vigo. Inclúe así nas súas escalas o Porto da cidade olívica e en poucos días volverá con novos pasaxeiros. Saúdos, que tal? Boas noites. Comeza unha semana complicada para o presidente do Goberno. Mañá Junts anuncia se rompe o pacto de Goberno e o xoves Sánchez terá que responder no Senado ante a Comisión de Investigación polo caso Coldo. O presidente Sánchez confía en acabar a legislatura. Nosotros a seguir gobernando e a seguir avanzando. E iso que se lle presenta unha semana complicada. Terá que respostar ante os senadores do PP sobre o último informe remitido pola UCO que acredita que Ábalos e Coldo recibían en Ferraz sobres cheos de billetes, segundo a UCO, sen declarar. Que cuente todo lo que sabe, que diga que lo tapó y que ahora está dispuesto a colaborar con la justicia. Tamén será coñecedor de que o seu exsecretario de organización, Santos Cerdán, agora en prisión, podería ter cobrado comisións ilegais a cambio de supostos amaños na adxudicación de obras públicas. Hay que confesar lo que has hecho y tendrás que irte. Oye, y os digo para concluir, si miente, irá al juzgado. Y si dice la verdad, también. A comparecencia de Sánchez o xoves no Senado únese o ultimátum de Junts da semana pasada. I començar a parlar, senyor Sánchez, de l'hora del canvi. Moltes gràcies. Os independentistas poderían retirar o apoio a Sánchez. Que es la hora de que los socios de Sánchez se den cuenta que están apoyando a un gobierno corrupto, que además los ha engañado. Fronte ás ameazas, o presidente sitúa o PSOE como partido da cohesión territorial. Que nosotros nos erijamos en lo que realmente somos, el partido del Estado del bienestar, de la cohesión social, de la justicia social, de la cohesión territorial. Sánchez podería comezar a semana sen respaldo da maioría na Cámara Baixa. Alfonso Rueda asegura que o Goberno galego fixo e seguirá facendo nos orzamentos un esforzo especial pola provincia de Lugo. Na tradicional polvada, ca que os populares despiden cada ano o San Froilán e que nesta edición reuniu máis de 700 persoas, o presidente destacou tamén o plan de choque que puxo en marcha a Xunta para reducir a lista de espera na dependencia. Lamentou tamén que o Goberno central pretenda paralizar esta medida cun recurso ante o Tribunal Constitucional. Nesta provincia queremos seguir facendo un esforzo especial, acabando as infraestructuras que están empezadas, atendendo sectores que aquí son fundamentais, todo o que ten que ver co mar, todo o que ten que ver, por suposto, co medio rural, todo o que ten que ver con dar servicios básicos a unha poboación que o necesita, e os servicios sociais e a dependencia, efectivamente, imos poñer 90 millóns de euros máis para atender a todos os que metimos na dependencia este ano, que non estaban. A secretaria xeral do PPDG, Paula Prado, denuncia un ataque do nacionalista Rogelio Santos Queiruga na rede social Xe. Santos Queiruga fora número 4 polo BNG nas eleccións europeas de 2024. Este é o chío que denuncia a Popular. Nel, Santos Queiruga di que sente noxo polo que Paula Prado di. Asegura que Prado ten necesidade dunha bomba na súa zona íntima. Noutro chío, Prado insta o BNG a prescindir para sempre deste divulgador de odio e violencia. E engade, o comunismo do BNG consiste precisamente niso, intentar silenciar e poñer na diana a que non pensa como a eles, e por iso me botan as súas sordas.
Ás 10 da noite, hora galega, pechan os colexios electorais na Arxentina, pero haberá que esperar 3 horas máis para ter datos do escrutinio. Os arxentinos están renovando parcialmente as cámaras legislativas, nunha cita que na práctica supón o primeiro test electoral nacional ao goberno de Javier Milei. A formación de Javier Milei, minoritaria nas cámaras, busca gañar peso nestes comicios legislativos para facilitar a gobernabilidade do presidente na segunda metade do seu mandato. É o primeiro test electoral nacional ás políticas ultraliberais de Milei e colleno coa popularidade en mínimos, por escándalos como a súa suposta implicación nunha criptoestafa, acusacións de corrupción contra a súa irmá e a presunta vinculación dun candidato clave da súa formación con narcotráfico, pero sobre todo pola inestabilidade da economía. Me gustaría que haya trabajo y haya esperanza, realmente. Que las cosas mejoren y que todos los políticos se pongan a trabajar en serio y pensar en el país y no en sus propios egos. A esquerda peronista que xa gañou os comicios provinciais de Bos Aires en setembro andalle cerca en estimación de voto. Se repite éxito, consolidaría o gobernador de Bos Aires como un dos principais aspirantes presidenciais para 2027. No sé qué es lo que espero que votemos mejor. La industria está destruida, así que no creo que se recupere. O sea, que venga quien venga, no creo que tengamos solución inmediata, así que nada. A inxerencia de Trump, que condicionou un auxilio financeiro dos Estados Unidos á Argentina, o triunfo de Milei tensa aínda máis a polarización. Para los votantes de Milei o del PRO, del centro a la derecha, esta es una buena noticia que aparte tranquiliza a la incertidumbre financiera y cambiar a Argentina, pero para los votantes de Fuerza Patria es algo irritante que genera rechazo. Os colexios pechan ás 10 da noite, hora galega, e os primeiros datos oficiais de escrutinio difundiránse a partir da 1 da mañá. 6 consulados xerais ten a República Argentina en España. Un deles é o de Vigo, que acolle as votacións dos residentes nas 4 provincias galegas, ademais de Asturias, León e Zamora. Vivo en Ponferrada, en el Bierzo, y voy a cumplir lo que manda el Estado. Son case 8.000 electores que figuran no censo porque no seu DNI consta o domicilio español, un requisito imprescindible para poder depositar o voto. Como tengo residencia fiscal en Argentina, todavía tengo el domicilio en el DNI de Argentina. Entonces, por eso no puedo votar. Me da mucha pena. Votar é obrigatorio para quen reside en Argentina, pero non para quen vive fora. Un feito que incide na baixa participación que adoita darse nos comicios, sobre todo os legislativos como deste domingo. En el exterior no suele ser muy alta la participación, creo que en parte por este tema de que es optativo, a diferencia de la Argentina que estando ahí es obligatorio, y luego un tema de distancia. Usualmente la gente que más viene a votar es la gente de Vigo, Pontevedra, Santiago, Coruña, difícil que gente que está más lejos venga hasta aquí. O censo electoral aumentou en 1.000 persoas con respecto á anterior cita coas urnas, unha cifra que, aínda así, só representa un cuarto dos argentinos que se calcula viven entre nós. Trump comeza a súa primeira xira asiática do seu segundo mandato co cumio cos líderes do sueste asiático en Malaisia. O presidente estadounidense, tras aterrar en Kuala Lumpur, lanzouse a bailar ao ritmo do grupo tradicional que lle daba a benvida. Nunha intensa axenda xa anunciou un acordo histórico de paz entre Camboxa e Tailandia na súa disputa fronteiriza de décadas. Tamén informou Trump de acordos comerciais que se asinarán no cumio cun pacto sobre arancéis. En un encontro bilateral achegou posturas con Lula tras unha das peores crises na relación entre os Estados Unidos e o Brasil. En as vésperas do encontro do republicano co Xi Jinping, Washington e Pekín dan síntomas de distensión. Rusia anuncia que probou con éxito o mísil de cruceiro con propulsión nuclear Burevestnik. O presidente ruso destaca que se trata dunha peza de armamento única que non ten ninguén no mundo. O 14 de outubro o mísil percorreu durante case 15 horas de voo 14.000 kilómetros, pero ese non é o seu límite. Asemade, Putin envíalle sinais a Trump de que está gañando a guerra no Donbass. Moscova asegura que as súas tropas rodearon máis de 10.000 soldados ucraínos na estratégica cidade de Kupiansk. Este domingo, ademais, un ataque con máis de 100 drons rusos contra Ucraína deixa polo menos 3 mortos en Kiev.
E a illa de Xamaica prepárase para a chegada do furacán Melissa, catalogado como de categoría 4. Segundo o pronóstico do Centro Nacional de Furacáns de Miami, agárdase que toque terra entre a noite do luns e a mañá do martes. Nestes momentos avanza polo mar Caribe con ventos sostidos de 220 km/h. A previsión meteorolóxica alerta de que poden producirse inundacións catastróficas e corrementos de terra ata mediados da próxima semana. E de volta a Galicia, dende mañá están canceladas as feiras de gando vacún e establécese unha corentena para os animais que cheguen dende fora da comunidade. Son algunhas das medidas para evitar a entrada en Galicia da dermatose nodular. As medidas preventivas entran en vigor este luns e vanse manter polo menos durante 21 días. En Galicia non se rexistraron casos de dermatose nodular, dai que se busque blindar as explotacións. Xa non haberá feiras, poxas nin outros eventos en que convivan os animais. Ademais, estableces un período de 21 días en que as reses que cheguen dende fora de Galicia estarán en corentena e inmobilizas a totalidade das explotacións que as reciben. Estas granxas vanse someter a control veterinario e teñen a obriga de desinsectar todos os animais e tamén os vehículos de transporte que traen gando de fora da comunidade. Falamos cos tratantes, falamos cos matadeiros, falamos con gandeiros, están preocupados, evidentemente, eles son os máis interesados en que a enfermidade quede reducida a ese lugar onde está, que é en Girona. A dermatose nodular é unha doenza vírica que afecta aos bóvidos e que se contaxia pola picada de insectos e parasitos. Chegou a Italia e Francia no verán e o 3 de outubro detectouse en España o primeiro caso nunha explotación de Xirona. Os axentes finalmente cifran en 4.000 kilos de cocaína o alixo que tiña como destino o Porto de Vigo. A droga nunca chegou porque axentes especiais da Policía Nacional abordaron o buque a 1.000 kilómetros das Illas Canarias. Ten máis datos Demetrio Molenza. Sí, dende un primeiro momento, cando o día 8 do pasado mes recibía esa información por parte do Departamento de Estados Unidos de loita contra a droga de que se estaba levando a cabo esa operación de traslado dunha importante cantidade de droga polo Atlántico, a policía tomou a determinación de evitar por todos os cauces que esa droga chegara a terra, así que o pasado día 22 abordaba os grupos especiais de operacións da Policía Nacional co respaldo da Armada, abordaba este barco que procedía do porto de Panamá e a bordo levaba 4.000 kilos de cocaína, 4 toneladas. Os 9 membros da tripulación foron detidos. Ese barco tiña como destino este porto de Vigo. A través dos mecanismos de cooperación policial internacional, a Axencia Americana pro Control de Drogas alertou das actividades dunha organización criminal que pretendía transportar unha gran cantidade de cocaína a través do Océano Atlántico. O barco de bandeira de Tanzania partiu desde un porto panameño cara ao noso país. Axentes do Grupo Especial de Operacións da Policía Nacional abordaron a 600 millas das Illas Canarias o mercante que transportaba nas súas adegas uns 4.000 kilos de cocaína. O destino final do buque era o Porto de Vigo. As forzas de seguridade deseñaron un operativo para evitar que a droga puidese chegar ata as costas españolas. Interceptado o buque, unha vez a bordo, os axentes localizaron estruturas alleas a este tipo de buques nas que almacenaban as 4 toneladas de droga. Finalmente detiveron os 9 membros da tripulación. En Cospeito faleceu un home de 50 anos tras varias picadas de avespas velutinas. Estaba cazando nun tecor cando o atacaron. É a terceira vítima en pouco máis de 10 días. Iria Soengas. Sí, David, logo de que falecese o día 14 deste mes un dozón e o 16 outro no Concello de Lixoa. Hoxe a vítima das velutinas é un veciño desta parroquia de Xustás en Cospeito duns 55 anos que saíra cazar preto da casa cando contra as 3 da tarde recibiu as picadas das vespas. Era alérxico, aínda foi que anda chamar un familiar para que lle chegara a medicación, pero non chegou a tempo. Ata aquí desplazáronse 2 ambulancias e os sanitarios tentaron reanimar a víctima durante case unha hora, pero nada puideron facer por salvarlle a vida. Grazas, Iria. Continúan as investigacións polo roubo no Louvre. A policía francesa detivo xa 2 sospeitosos e aínda faltan outras 2 persoas que supostamente perpetraron o ladroízo. O paradoiro das 8 xoias da coroa francesa subtraídas segue sendo unha incógnita. O xornal Le Parisien publicaba este domingo a detención de 2 homes de uns 30 anos de idade procedentes dun departamento do norte de París. Un deles foi localizado no aeroporto Charles de Gaulle cando trataba de fuxir a Alxeria.
o outro estaría planificando a súa saída cara a Malí. Os investigados forman parte do comando de 4 persoas que a semana pasada conseguiu entrar na Galería de Apolo nun asalto fugaz, empregando un camión cunha plataforma elevadora e serras eléctricas. Finxiron que eran operarios de mantemento e así conseguiron en 7 minutos levar 8 xoias da coroa francesa valoradas en 88 millóns de euros, que polo de agora non foron localizadas. Os detidos figuraban xa nos rexistros policiais por outros roubos en xoiarías, e a policía conseguiu dar con eles grazas ao rastro de ADN que quedou nas pezas e obxectos abandonados despois do roubo. Foron postos baixo custodia policial e, segundo a lei francesa, poderían ser interrogados nas próximas 96 horas. A Fiscalía confirmou a detención e a investigación continúa aberta para dar cos outros 2 implicados e co botín, ademais de determinar se actuaban por encargo e hai máis persoas implicadas. Mentres, medra a presión política e social que cuestiona a seguridade do museo, e de momento parte das xoias históricas xa foron trasladadas ao Banco de Francia para garantir a súa protección. Novas obras na A6 á altura de Lugo que van manter pechados o tráfico 7 km nos carrís sentido Madrid durante máis dun mes. Haberá varias entradas de autovía afectadas nun dos tramos con maior volume de tráfico. Paula Cantelar. Sí, David, efectivamente esas obras comezan mañán, así como ese peche do tramo da A6 comprendido entre os puntos kilométricos 494 e 487, como comentas, en dirección a Madrid, afectando a cidade de Lugo prácticamente a todo o termo municipal. Así será ata o 4 de decembro, afectando, por exemplo, a saída que estas miñas costas a 494 que dá acceso a Fonsagrada e ao Concello, como dicimos, de Lugo. Así que ata esa data, hasta o 4 de decembro, a calzada en dirección a Coruña terá que ser bidireccional para este tramo, como dicimos, entre o punto kilométrico 494 e o 487. Grazas, Paula. As máquinas entrarán mañá na praia de Riazor para comezar a erguer a duna artificial que protexerá o paseo marítimo das inclemencias invernais. Superará os 2 metros de altura e situarase na zona intermedia do areal para minimizar o impacto dos temporais no tráfico e evitar estragos no mobiliario urbano. A duna artificial de Riazor é un anuncio da proximidade do inverno dende o ano 1995, cando se alzou por primeira vez como resposta a unha forte tempestade que levou por diante 100 metros de balaustrada do paseo. Van pasando as primeiras horas tralo cambio horario e os seus efectos xa son apreciables. Os días fanse máis curtos e as noites máis longas. Se adaptarse a este proceso lles está causando fatiga, saiban que non son os únicos. Se ben os teléfonos xa o fan de forma autónoma, algunhas persoas precisan uns días para adaptarse ao cambio de hora invernal de cada ano. Especialmente presentes en cativos e maiores, algúns dos seus efectos son os cambios no humor, o apetito e, sobre todo, as dificultades para dormir. Pois noto que me costa máis levantarme, máis esgotamento, mal humor incluso. Sobre todo descanso. Lo noto, y la niña que es pequeña también. Los 2 primeros días da mucho a lata, la verdad. Estes síntomas veñen dados por un desaxuste nos nosos patróns biolóxicos, polo que o tempo preciso para facerse ao novo horario depende do reloxo interno e da rutina de cada un. Tanto é así que algúns mesmo nin acusan o cambio. Non notamos normalmente. Hoxe sobrounos unha hora para vir a andar, como nos levantamos antes. No, a mí non me afectou en nada. Ahora preferiría que non a cambiaran, eso está claro. A min co horario este que queda ahora era suficiente. Independentemente de se lles afectou ou non, o cambio de hora trae consigo algo seguro para todos, días máis curtos e noites máis longas. Con todo, hai quen preferiría manter o de verán incluso se non notaron cambio algún a nivel físico. Hei de dicirche que me gusta bastante máis o horario de verano, porque agora ás 6 da tarde xa de noite, pero quitando eso... A min simplemente non me gusta porque basicamente vives de noite. Porque se traballas, sales de noite e chegas de noite. A min despois físicamente non me afecta en nada, gustarme nin un pouquiño. 500.000 de persoas en España sofren dano cerebral adquirido e hoxe, 26 de outubro, é o día para situar en primeiro plano as necesidades dos afectados. Na Coruña celebrárono en María Pita, con deportes adaptados e actividades de concienciación. Pilar tivo que lidar ao mesmo tempo coa dor polo falecemento do seu home e coas secuelas dun ictus que lle afectou sobre todo a mobilidade. Foi hai 5 anos. Es frustrante, porque yo hacía muchísimo ejercicio, me gustaba la montaña y fíjate el cambio.
Conseguiu adaptarse a unha vida drásticamente diferente e recuperar moita autonomía co seu esforzo e co acompañamento da Asociación de Dano Cerebral da Coruña. O labor deste colectivo e tamén o dos profesionais sanitarios é algo que destaca Enrique, que en 2021 sufriu un accidente cerebrovascular durante as vacacións do verán. Se pode pasar en calquer momento. É moi importante que estemos, que poñamos os medios e teñamos as condicións para cando isto che pase ter onde apoiarte e onde ir e saber o que tens que facer. Non faltaron a dobre celebración na Praza de María Pita, a do Día Nacional do Dano Cerebral Adquirido e a do 25 aniversario da Asociación Coruñesa, que mantén reivindicacións históricas como a necesidade dun censo estatal de persoas afectadas ou a creación dun código diagnóstico específico no momento da alta hospitalaria. Resulta que una persona entra con un ictus y sale con el alta del ictus, pero sin ninguna referencia a las secuelas. Y es muy posible, en algunos casos, de por vida. Va a tener secuelas de por vida. Entonces necesitamos que en algún sitio aparezca reflejada esta necesidad. Demandan máis recursos e servizos mellor coordinados para atender os pacientes e apoiar as familias, que tamén deben aprender a convivir co dano cerebral adquirido. Preto de 400 coches estiveron á venda esta fin de semana no Salón do Vehículo de Ocasión de Ourense, unha feira organizada pola Asociación de Concesionarios para liberar en stock antes de que remate o ano. Cristina do Río. É unha das feiras máis exitosas de Ourense pola posibilidade de mercar un coche a un prezo máis asequible que no mercado convencional. Aquí hai vehículos que van desde os 8.000 euros o máis barato ata os 70.000 o máis caro, pero a media sobe dos 20.000 euros. Hai unha trintena de marcas de 15 concesionarios e polo que podemos observar esta tarde ata aquí achegouse xente de distintos puntos de Galicia. Desde Vigo chegou esta familia a procura urxente dun coche a bo prezo. Ya estamos casi un mes sin coche y nos hace falta ya. Y bueno, como nos enteramos que había lo del salón aquí y ahora vimos uno y bueno, vamos a ver si llegamos a un acuerdo. Están ultimando a compra. Tras visitaren o salón, a idea que traían inicialmente foi mudando. En principio eléctrico no entraba mucho en sus planes, pero ahora vimos uno que le gustó y bueno, estamos ahí. Levan un coche 100% eléctrico, unha das opcións que promoven os concesionarios á vista dos cambios que se aveciñan. Etiqueta cero emisiones sempre, xa sexa un coche híbrido enchufable, un coche eléctrico, o futuro, sen ningún tipo de dúda. Ahora que en Vigo e en Ourense van por etiqueta cero e tema cero emisiones, pois é a mellor decisión sempre. Preto de 400 coches de ocasión, kilómetro cero e segunda man, dunha trintena de marcas distintas e a prezos que oscilan entre 8.000 e 70.000 euros, son as cifras deste salón onde o aforro é o que máis buscan os clientes. Principalmente vense a precio. Ven a buscar precio e, obviamente, calidade. Al final, sempre a marca sempre nos deixa un poquinho máis de marxe nos coches, é unha oportunidade realmente moi favorable como para facerse por un coche. Un dos compradores aforrará a maiores 6.000 euros por un sorteo que organizan os concesionarios para animar as vendas. A DXT arrinca esta medianoite unha campaña especial de vixilancia dos neumáticos e as luces dos vehículos. Os controis realizaránse durante toda a semana. Esta campaña chega xusto despois do cambio de hora que reduce a visibilidade nas estradas e tamén co empeoramento das condicións meteorolóxicas. Segundo datos da DXT, un 5% dos vehículos circulan con defectos graves nas rodas, sobre todo por un desgaste excesivo ou irregular. O Porto de Vigo recibiu hoxe a visita dun cruceiro clásico, o Renaissance, que se estreaba no Peirao despois de ser adquirido por unha navieira francesa. O buque partiu xa na última travesía da súa ruta, que comezou no Mediterráneo. Xoan Pereira. Sí, contra as 7 da tarde abandonaba o Porto de Vigo o cruceiro francés despois de 12 horas atracado no Peirao de Transatlánticos. A cidade olívica daba a benvida nesta escala inaugural aos máis de 1.000 pasaxeiros e 500 tripulantes que viaxaban a bordo. O buque, rebautizado como Renaissance pola nova propietaria, unha compañía francesa, foi construído en asteleiros italianos en 1992. Ten 220 metros de eslora e 30 de manga. De Vigo partiu cara a localidade gala de Dunkerque, poñendo fin a unha travesía de 11 noites que iniciou noutro porto francés, o de Marsella. Fixo parada en Cartaxena, Almería, Gibraltar, Cádiz e Leixoes. A Vigo voltará en pouco tempo, xa que ten previsto facer nova escala o vindeiro 4 de novembro. Grazas, Xoan.
Coa chegada da choiva aparecen os cogomelos. En Teixeiro, Curtis saben moito do asunto, xa que cumpren un cuarto de século exaltando este produto. Un fungo que compre coñecer ben para non levar sustos e para aproveitar todas as súas cualidades gastronómicas. Teixeiro, no concello coruñés de Curtis, converteuse esta fin de semana no lugar escollido para os amantes dos fungos. Celebrase a 25 edición da Festa do Cogomelo, unhas 40 persoas percorreron os montes en días previos para recoller as delicias locais e presentalas nunha exposición. Sempre por distintos hábitats e bueno, este ano bastante floxo. O sea, foi un ano bastante floxo pola seca que tivemos. Empezou a chover a semana pasada, o domingo da semana pasada, pero non é suficiente. Os cogomelos recollidos expóñense na festa conformando un percorrido pola riqueza micolóxica de Curtis. Entón veñamos hoxe para verlas, conocelas e que nos expliquen un pouco. Nos interesa muchísimo, por eso hemos venido, porque la verdad que el mundo de la seta es muy interesante. Estábamos comentando la variedad que hay, que la verdad es que si no las veo aquí expuestas es que parecían como tierra o parecen cosas que al final pasan desapercibido y muy interesante. Os exemplares máis prezados son os boletos, as cantarelas e os níscaros, pero para evitar sustos cos exemplares tóxicos, compre guiarse polos especialistas na materia. Os que están empezando, lles diría que se olviden, en primeiro lugar, de cogumelos con laminiñas brancas, porque aí están o 80 ou 90% das intoxicacións graves que temos na Península Ibérica. Na festa non só se aprende, porque tamén hai lugar para desfrutar da experiencia gastronómica dos cogomelos. Vamos a facer dúas degustacións. Unha delas vai ser moi galega, pero con un toquiño que sempre lle damos nós, que é os callos sin callos, que vai facer a vez dos callos ou a textura dos cogumelos. O segundo vai ser un polo limón, e tamén lle vamos a hacer unha salsiña de cogumelos moi rica. A festa incluía tamén a Feira do Comercio e a resolución do concurso de tapas onde os cogomelos se deixan arroupar polos arroces, as croquetas e as tostas, facendo bo todo o traballo de recollelos. O recinto feiral de Vigo acolle esta fin de semana a quinta edición da Feira Vegana e Sostible de Galicia. Participan 80 empresas, sobre todo de alimentación, aínda que tamén hai oferta de produtos cosméticos ou de moda sen compoñentes de orixe animal. Na Feira Vegana e Sostible de Galicia pódense atopar todo tipo de alimentos e de produtos de orixe vexetal. Unha sección de alimentación onde van encontrar sustitutos ou alternativas a produtos de orixe animal, queixos, carnes vegetais, sustitutos ao peixe, para que proben pois tamén moita bollería, sen ovo e sen leite. A feira é un punto de encontro para as persoas veganas ou para aquelas que simplemente queren cambiar a súa alimentación. Yo como persona que no consume animales, pues esta feria, como nunca se hace aquí nada de ese estilo, pues cada año con muchísima ilusión me apetece venir, porque encuentro cosas que no puedo comprar nunca. Venimos de propio de Zaragoza, porque claro, eventos veganos en Aragón no hay, entonces nos movemos. Todo lo vegano que podamos probar y productos nuevos que salen. Hai moitos postos de comida, hai comidas moi guais, moi interesantes. Estou intentando descubrir sabores novos, entonces é guai. Non nos dá tanto a sensación de que todo o mundo quera convertirse en vegano da noite para mañá, senón de que a xente está facendo cambios de hábitos pequeniños que sean máis conscientes co planeta, cos animais e tamén co seu propio corpo. Unha das 80 empresas participantes é esta que naceu hai 2 anos en Nigrán. Fabrican sustitutos de produtos cárnicos elaborados con soia e seitán. Pois ofrecemos zorza, lomo, empanadillas, tamén cachopos, croquetas, de todo tipo. Intentamos facer alternativas vegetais para pratos típicos galegos e españois. Na feira vegana non é todo alimentación, tamén hai cosmética, moda ou xollería sostible fabricadas en compoñentes de orixe animal. Seguirá aberta durante toda a tarde no recinto feiral de Vigo. O Pazo de Congresos de Lugo acolle unha nova edición da Feira Gastronómica con L de Lugo. A maior parte dos 200 expositores son bodegueiros, algúns chegados de Francia e Portugal. Unha das novidades deste ano é unha cata para coñecer as últimas tendencias en coctelería, ademais das demostracións de cociña en vivo para aprender e degustar. 3 cociñeiros lugueses e 2 pontevedreses competirán por cociñar a mellor hamburguesa. A feira remata este luns nunha xornada máis orientada a profesionais. Ponía que era un brioche, pero es un estofado, es lo que estamos comiendo. Está bastante rico, ¿eh? Está bueno. Sí. Sí. ¿Y luego qué más vas a probar? Pues la verdad que no sé ahora qué probaremos. Yo estoy yendo por todos los stands, cogiendo de todo y probando cualquier cosa, pero sí, no sé, lo que nos apetezca ahora. ¿Tú tienes alguna idea? Queso y jamón, todo lo que haya, lo probaré. Pues escachena guisada con cuscús. ¿Y qué tal? Está buena.
Moi buena. E me parece que está moi ben que, claro, que dar a conocer as empresas que hai aquí en Lugo, na cidade, non na cidade, na provincia de Lugo. Son moitos os que xa se achegan aos cemiterios para cumprir coa tradición de limpar e adecentar os lugares onde xacen os seus seres queridos. Unha tradición na que cepillo, auga e flores resultan fundamentais. O Dira Flavián Padrón é un deses cemiterios onde as flores e as candeas crean un ambiente especial o Día de Defuntos. Pero ata esa efeméride moitos son os fregueses que acoden ás tumbas para limpar e adecentar os estragos do paso do tempo. Hai que vir limpiar, que se ven a chuvia despois, pillámonos como sopas. Para a semana mucho máis, eso el día está así de gente. Con defuntos tan ilustres como Camilo José Cela ou Rosalía de Castro, que permaneceu soterrada temporalmente neste campo santo durante media década, os fregueses acoden solícitos por estas datas a cumprir ca tradición, provistos con cepillos, produtos de limpeza e moita paciencia. Eu veño casi todos os domingos, traerlle flores, e se ten unha erva voulla sacando, e se vexo que me está, pois así polo... Uns días que a vexo así un pouco, tamén lle dou un repasiño. Cementerios en Ira hai moi poucos como este. Están todo o ano con flores. E hai moitos cementerios, mesmo versión de Son de Rois, que o San Roque, o San Mamé de Rois, ese dá pena. Para outros devotos xa é unha práctica habitual, polo que teñen moito adiantado. Vimos todos os sábados a poñer flores, que este cementerio está hecho de flores. Sempre, todo o ano. Para a semana vimos a limpiar todo máis, e o Día de Defuntos traemos as flores. Esto se tiene que hacer casi obligatoriamente porque están nuestros difuntos aí e el día del difuntos tienen que estar guapos. Un ano máis o prezo das flores é un dos temas máis recorridos, aínda que para sortear a inflación nada mellor que dispor de produción propia de ornamentos vexetais. As flores cada ano suben un pouquinho máis, como sube todo. Eu flores teño eu, non sei se van caras e se van baratas. Compro as plantas e planto na horta. Esta fin de semana moitos aproveitaron a falla de choivas para adiantar os traballos de limpeza. O Día de Defuntos xa só esperan que tampouco chova e poidan homenaxear os seus co máximo merecemento. Na Terra Chá celébrase esta fin de semana o Campeonato Galego de Cetrería. Máis de 60 aves de distintos puntos de España nun evento que supera as 20 edicións e conta con 5 modalidades de voo. Os concellos chairegos de Cospeito e Vilalba comparten a celebración do Campeonato Galego de Cetrería e dúcias de persoas participan dunha afección que trae visitantes dende distintos puntos da península. Vengo de Tarragona y nada, la cetrería para nosotros es una forma de vida, es una manera de vivir. Y bueno, es una cosa muy bonita, es una cosa que no se practica mucho tampoco. Y bueno, ¿De dónde sois, De Palencia. A difusión da cetrería é un dos obxectivos deste campeonato. A xente que teña esa inquietud, pois que vexa que hai unha asociación de cetrería e que poida facerse cetrero nun futuro, se é moi pequeno, ou no presente, se xa ten unha edad que poida manexar as son aves, nós, desde a Asociación Galega de Cetrería, pois damoslle as pautas necesarias para que correctamente poida acceder pois, a unha ave de presa e disfrutar tamén, como a nós estamos facendo agora, ca súa ave no campo. Neste certame compítese en 5 formas de voo. Pequenas aves, saltanería, baixo voo Harris, baixo voo Azores e man por man que se fai con falcós. Como presas se empregan perdices e paspallás. Bueno, a cetrería é unha moeda de caza minoritaria, pero gracias ao traballo que estamos a realizar, xa non só a través de campeonatos, estamos intentando conseguir o BIC, que se declare como ben de interés cultural, xa está na Xunta, estamos ás pensas de que se aprobe, se conseguimos eso sería un escudo genial para esta modalidade. Estímase que en Galicia haberá uns 150 cetreiros. Unha canción nace e renace cada vez que a cantas. Son verbas de Amancio Prada, o cantautor do Bierzo, que hoxe celebra en Pontevedra o 50 aniversario do seu disco dedicado a Rosalía de Castro. A melodía e a voz do que foi recoñecido ca medalla Castelao da Xunta entregábase hoxe ao público que acudiu ao Pazo da Cultura de Pontevedra para percorrer os poemas musicados da poetisa galega máis universal. Foi un recital íntimo, no que non faltaron temas como Campás de Bastavales ou Adiós Ríos, Adiós Fontes, nos que o artista berciano recoñece a impronta de Rosalía na súa determinación de dedicarse á música. O concerto forma parte dunha xira conmemorativa deste álbum publicado en 1975, que tamén chegará a Coruña o 16 de novembro e a Vigo xa en marzo. Como ponte
en sol se baña.